e vai a disfrutar sobre todo do Godello. E aquí hoxe danse, bueno, con esto do Godello hai hoxe temos aquí o delegado da Xunta de Monterrey, Xavier de Pontevedra, polo tanto o seu corazón tirará polo tema das Rías Baixas, por aí anda o representante do Ribeiro, e todos din que teñen o mellor Godello, e non hai maneira de meterlles na cabeza, e por moito que o digan os entendidos, que o Godello é de Valdeorras, porque como ben dixo o subdelegado do goberno, foi alá polo ano finais dos 70, primeiros do 80, cando o proxecto Revival recuperou a uva Godello que estaba tristemente esquecida e abandonada. E hoxe temos o potencial que temos, que xa se vía por onde iba a ir. En calquera caso, todos queren plantar Godello, agora tamén Rueda. Eu alegrome moito de que no Bierzo e aquí en Valdeorras estedes aí enfrentados a Junta de Castilla e León para que proíbo, porque aquí todo o mundo, calquera día en Jumilla tamén plantan Godello, ¿no? Hai que jodello, ¿no? Que diría un humorista, calquera humorista aquí galego, ¿no? Pero, en fin, Xavier, estou seguro que no barco na comarca de Valdeorras mañá o luns, todos van a estar escoitando e véndote no teu programa. E todos esperamos, terás que decir, home, non faltaría máis, que estiveste en Valdeorras, no barco, o barco máis grande do mundo, non se olvide. E sobre todo, bebendo e catando o millor blanco do mundo. Que viva Godello! Que viva Valdeorras!